Que tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos aquí no A Voltas co Prato facendo todas as receitas que nos enviades vos. Que a donde se enviades? ¡Ajá! A @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que mandades e que cociñan quen? Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal, como estades? Moi ben. Que faso? Estaba mollado aquí, digo, para non caer. Mira que si pegas sobre un castañazo... Buah, quen che dera, pero no. Sería Quen che dera, pero un no. momentazo, eh? Sería un momentazo. sí. Bueno, que tal, como estades? Como levades o día? Moi ben. Ben? Moi ben. Hoxe viñaches no teu coche, canto che levou dende Berín? 2 horas e cuarto, máis ou Buah, menos. todo iso para vir facer televisión, eh? Está nos vendo tráfico, eh? Eres o máis. Está nos vendo tráfico, non? Vin Eres o despacio máximo. hoxe. Begoña... Ah, é verdad. Temos unha notición que compartir coa xente que nos ve, coa xente da casa, porque a nosa queridísima Begoña gañou un prestixioso soliño, non un solete, un solete dunha prestixiosa guía gastronómica, da guía Repsol. Así que lle damos un aplauso a Begoña porque temos connosco a toda unha crack da cociña. Xa que é tan boa cociñando, imos ver que cociña hoxe. Imos ver que nos trae Daniel de Bueu. Son Daniel Chafela e son da aldea de Meiro, no concello de Bueu. Veño aquí para explicarvos como preparou as miñas filloas de millo corvo recheas con cebola caramelizada e con berberechos. En primeiro lugar, preparo a masa das filloas, mesturando pois o azucre máis os ovos, incorporolle despois o leite e para terminar pois voulle botando a fariña procurando que non quede ningún grume e unha pizca de sal e cando xa teño lista esta mestura, pois empezo, digamos, a caramelizar a cebola. Cando xa está toda a cebola ben caramelizada e teño os berberechos pois preparados, en canto están as filloas listas, espero a que refríen un chis, boto a cebola caramelizada, os berberechos e nada, o máis importante, a comer. Gústame, Daniel, unha receita moi chula, Sí. unha receita que ten que cociñar de maneira maravillosa unha muller que ten un solete. no Sí, seu a verdad poder. que me gusta moito o millo corvo, a verdad. Sí. E o solete tamén. E o solete tamén. Sí. O millo este que ven aquí na casa, este de aquí, é o millo corvo, que é ese millo escuro de todo, porque despois temos así tamén un millo que é un pouco máis vermello, creo que temos este por aquí, pero non, neste caso estamos falando do millo corvo, non? Sí. Que ides facer? A ver, Begoña. Pois eu vou ir un pouco a Sudamérica e vou facer un taco mexicano con berberecho. Home, ven dali, non? Un millo corvo, ademais. Exactamente, entonces eu creo que Todo millo. Todo millo, vale, Sí. todo millo. O corvo sei que utilizaban os mayas, por exemplo, pero... Sí. Seguro que Supón, outro E tamén. outro tamén. Cando non había corvo. Vale. Bueno, por nada, xa lle preguntamos despois a Daniel, Xa mellor. que sei que sabe moito sobre o millo, así que temos que eu sei preguntar. pouco, Sí, xa quedou claro. Bueno, vas facer entón. Eu vou facer un taco mexicano, vou usar unha base para as tortitas con este millo. Un taco que é como... Sí, que é bueno, moi típico ali. Como un bocata, Hai moitas así, moi zonas. fino, sí. Exactamente. E despois vou a facer un pico de galo para acompañalo, con un poquinho de aguacate, un berberecho aberto, solamente así ao vapor, con un poquinho de lima, nada máis. Pinta moi ben, así un bocata, ese taco de Begoña, e non sei que vai facer Xulio Gastronomías Mato. Pois non farei nada, porque vai facer todo Begoña. A ver, contame. Eu vou facer unha receta un poquinho máis tradi, pero moi vistosa. Vou facer un cremosiño de pataca, o que lle vou incorporar a auga do berberecho. Moi ben. E O sea, que as dúas van levar berberecho, como decía eso é. Daniel. Vale, E con millo vou a facer unha tapiña po meu aperitivo, como se fora a tapiña dunha pota. Unha pota bella, porque vai estar furada. O sea, vai ser como unha tapa dentro do que vas cociñar Eso é, ti, non vai eso é, tapar todo eso iso. é. Moi ben, pois cociñamos A ver o que con... sale, A ver o que sae. Cociñamos con millo corvo hoxe aquí, no A Voltas co Prato, quedamos con Begoña. Veña. Vamos alá. Begoñiña. Isto é curioso, porque agora vamos facer o que é a masa. Xa verás a non, mistura. do teu A mistura taco, é unha pasada. Pero eu quería enseñarlle á xente da casa, o tema da fariña, porque a fariña do millo corvo, cando a moes, queda así dunha cor como lila, non? Sí, queda non lila. Non é escura, que igual estamos acostumados a que poida ser oscuro, ou igual nos imaginamos que é Eu escura. plantei millo, sempre na casa, sí. Ai, sí. E debullaxe. Sei facer ristras, sei sacarlle hombre e descoscar, sei facer de todo. Hombre. Sí, temos outra experta do millo aquí no programa. Hombre. Vale, veña, vamos ca masa. Veña. Aí vai, mira. Mais ou menos son dúas partes de fariña, Ajá. vale? Por unha de auga. Vamos a botar un poquinho de sal, o sal xa vai ao gusto, pero bueno, pues mira, unha presiña así xa lle Unha chega. presa. Sí. E agora vamos ir mezcando, vamos ir engadindo auga, Ajá. pouquinho a pouco. Vale. É Así. como moi fino, non? É porque... Isto depende. Depende de como moas. Claro, de como Vale, moas. Vale. Pero bueno, este está perfecto, A ti gusta así, que sexa así fino? A min gustame así finiño, sí. Vale. Además de feito pa empanadas, a pesto todo, isto é unha É maravilla. mellor. A min o sabor gustame moito. E pois o color, mira que bonito queda. Sí, sí, Ves a como xa verdade se vai que- collendo
O color así máis lila. Máis lila. Máis lila. Máis forte o lila Sí. ainda. Que curioso que Sí, non sí. sexa máis escuro. É bastante curioso. Oi, É super sinxelo. É unha masa que hai que traballar un pouco porque se engadimos moita auga, depois o mellor vai romper. Entonces ten que ter a auga máis ou menos xusta. Xusta, se te pasa Vale. despois racha, Agora non? ves que está así, Sí. máis ou menos é esa textura. E vou seguir amasando. Eso que é, que me queres botar daqui? No, cando queiras, podes quedar todo o que queiras. A xente da casa xa sabe que pode chamar ao Voltas co Prato 664-483-419. Ese é o teléfono do programa e, por favor, comentades e coñecedes o millo corvo ou os tipos de millo que temos en Galicia e, sobre todo, as receitas que facedes con millo. Querémolo saber, chamade e recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 de outra. Mira. Marcha, non marchamos. Eu quero que vexas a textura, por xa marchas onde Vale. queiras. Ves? Estate mareando, Ves a eh? textura? Sí. Pero claro, Ves que cando, fácil, cando parte, mira, parte todo. Canto tardei? Nada. O que te falaches tú aí 4 Sí, cousas. sí, o que dixen eu Pois aí mira, mentre xa está explicaba a feita. xente. Moi ben, vale. Ahora solamente o que vou facer é empaquetala. Pero isto un que pouco- faz? Frítelo, vai ao forno, que fas con el? No, depois vou usar unha tortillera que xa trouxen dunha vez, que Correcto. podemos usar cualquier cousa. Temos un plato plano, Sí. empuxámolo, Aplastamos. e xa está, aplastámolo para que nos quede unha tortita así Vale. redonda. Que non ten por que ser redonda de todo. Pero despois entón pásala pola tixola. Pola tixola. Vale. Moi ben, pois marchamos. Agora sí, podemos. Podes cando queiras. Marchamos con Xulio Mato, veña. Xulio, deronme permiso para falar contigo. Bueno, gracias, Begoña. Veña, contame de que vai a túa receita. Mira, eu puxen aquí, como ves, cortei unhas poquinhas patacas e teñas Sí. a cocer. Bastante finiñas, para que se nos- cozan antes. Para que se nos fagan rápido. Es como vou E aí aprender. vou relar un pouquiño de xenxibre para darlle un toque. Ah, un toquiño, un aire. Un toque. Va, habría outro toquiño. Un aire, Eso es. aí está. Eso é, vale. Moi ben. Vale, Que lle dé un toquiño así picante, pero que non sea demasiado forte. non pasarse. Eso, máis ben suaviño. Ajá. Vemos aí un pouco. Metendo os dedos, como sempre, no cazo, Xulio, Vale. porque é así. Porque me gusta, faime Sí, sí, chiste. faiche ilusión. Mira, e aquí teño un poquinho de viño branco Ah. neste caciño. Entón vamos a botar os berberechos e como ben dixo Begoña, vamos deixar abrir solo. O sea, tan pronto abran, xa vamos retirar e vámonos separar da cuncha. Vale, bastante curioso isto que vamos facer. Vamos a abrir berberechos con viño blanco, algo que, bueno, non é moi habitual. Normalmente abres con auga, non? Ou con auga de mar. Bueno, eu abro Como os- sempre con viño branco. Ti sempre? Sí. Ostras. E os misilóns tamén. Tamén? Sí. Ah, pois mira. Sí, todo o que sea sumar, Todo o que se sumar. por eso. Vale, entón abrímolos con viño branco simplemente como cos berberechos, Eso es. non? O sea, Tan perdón, como pronto cos vexamos, mexilóns. vamos a estar pendientes, porque tan pronto empecen a abrir, vámonos a sacar porque non queremos que se nos pasen de cocción. Perfecto. E canto menos feitos, vai ter máis sabor. Vais che botar a auga. Non se bota, non. Xa está. Vale. Por outra banda. Por outra banda, vou empezar a facer unha allada, porque vai ser parte do meu tal. Entón, isto podemos facer cantidad, porque, agardalo. Claro, porque se nos conserva moito tempo. Vale. Entón, botamos así unha cantidad generosa de aceite, porque, Vale. como ves, na pesamos. Sen medo ao aceite, Sí, Sen eso, medo ao aceite para facer a sen medo, allada. repito, porque non se vai a desperdiciar nada, vamos a Perfecto. utilizar todo, vale? Vale. Eu métolle xa os allos, simplemente esmagados, o sea, ca piel e con todo, Ah, vale? por que? Porque teñen gustache máis o sabor que lles dá ou No, unha, porque vou máis rápido, Vale, esa é economía de traballo, non? economía de traballo. Básicamente. No, vou máis Vale, rápido. E de feito, cando facemos cantidad, e Begoña supoño que fará igual, o que facemos é toda a cabeza partila pola mitad e vale. botala. Vale, Sí. botala así. Sí, sí. Vale. Entón, Moi ben. ermagámola para que teña máis contacto, máis superficie de contacto co aceite. Porque ti E dicías vámonos- que o de machucalo dicías que tamén soltaba máis xugo, non? Cando se abrías ti. Bueno, claro, no, machucar o que fase, que O sea, machucas un dente. o abrilo así a No, metade. se como machucas un fas ti, dente o que así, fas, e cando lle das así, o que fas é que facilitas moito a labor de pelado. Ah, vale. Porque ves, xa Vale, está vale, pelado. vale. Vale, Xa botamos. perfecto. Bueno, pois creo que chegou o momento de que veña o noso convidado de hoxe a ver que lle parece a Daniel de Bueu. Un aplauso para el. Que tal? Que tal? Boa tarde. Teño que dicir que me chivaron a túa parroquia ou a túa aldea, pero non sei como é. Como é? Meiro. Pois de en Bueu. Meiro, en Bueu. Vou non decir porque a xente gustalle moito que digas a súa parroquia. Obviamente. Síntelo moito, non? Home, é que Bueu é demasiado grande. É moi para grande, Bueu, é completar. moi grande. Estamos falando da túa receita, que eran con unhas filloas, con berberechos, pero é que ademais ti eres unha persoa que sabe moito do millo, polo que teño entendido, ou bastante. Bueno, saben máis outras persoas o millo como as persoas maiores que hai na nosa aldea, non? Pero bueno, teño aprendido moito, sobre todo pois grazas á festa que temos ali do millo corvo, que se vai aprendendo moito tamén do proceso de elaboración, non? Nos muiños Que guai. que temos na aldea, entón, bueno, un poquinho sábese. Digo eu, é certo, porque eu vía moito na casa de meus avós que colgaban millo, igual do que é así máis vermello que do oscuro, que ten propiedades máxicas na mitoloxía galega. Home, nos na casa sí que se colga, dicir, ademais, os... Deixame o millo, Begoña, pásame ese millo de aí o vermello, porfa. Sí, que está moi Para liado. que vexa a xente. Sí,
Veña, mira, para que o vexamos. Contame. Pois sí, precisamente ben atado. Este millo, ademais, deu-mo pois unha veciña. Dende aquí mando un saúdo a Concha. Concha, un bico. Concha, un bico. Ten que estar vendo o programa, Concha, por favor. Moitísimas, teñolle que dar as grazas a verdade, pero sí, o millo ben atado normalmente e prepárase precisamente para colgar e para que seque que non teña ningún tipo de problema. Que pasada. Bueno, pois con este millo creo que Begoña vai facer unha especie de tacos. Vámonos ver. Home, temos que miralos. Vamos alá. A ver, Begoña. Ponte aquí comigo. comigo. Co berberecho. Mira, o berberecho xa no momento que abre hai que sacalo. Ajá. Porque xa está feito. Ti ábrelos con viño, ou Eu non? abrí, non lle botei nada. Nada. Nin auga, nin nada. Sí. Entón isto que é? O que vai soltando? Menos vai sabor, soltando o menos berberecho. sabor. Vale. Non lle quero poñer hoxe nada. Claro, tío, que non queres a cambiarlle o sabor como Xulio, non? Non necesito. Claro. Non Pero como bueno, Xulio, eu que lle tamén os bota... teño aberto con Non lle viño, quere cambiar o neste sabor, caso non me fai falta. Ten máis trapallada aí para botar, non lle vai cambiar o sabor. Claro, sí. Foi falar do jengibre. Mima, como estamos, no programa, aquí dándonos caña. Entón, contalle que é o que vas facer ti. Pois mire, vou facer un taco con ese millo que fixen foi unha masiña. Ben, ves, podela tocar. Toca. Ten pintaza. Sí. É curioso que seña así lila, violeta, non? Sí, é Ou que... fariña. Sí, sobre todo cando mesturas a fariña coa auga, sempre colle algo máis de cor. É como máis bastante violeta. máis forte, sí. Estábamoslo vendo antes, sí. Vale, que máis, Begoña? Entón, con esa masa, vou facer uns tacos, e despois vou facer un pico de galo con diferentes pementos, aguacate, un pouquiño de leituga, e unha cebola marinada e un pouquiño de millo. Leva de todo, bocate este taco que vai facer Begoña. Bueno, ganas de un pico de galo leva yo. Sí. No. É tentador. A min estáme tentando probalo tamén. Vamos ver o de Xulio, veña. Póntate pa aí, Daniel. Podes te arrimar. Hola, Daniel. Te arrima. Que tal? A mí é moito máis pobre, Mira, ahora vou retirar. Aquí estou preparando estes allos para unha hallada. Vou apagar aí o lume. Por este outro lado teño pataca cocendo con un poquinho de xenxibre para facer un cremosiño de pataca que vai ser a base. E aquí os berberechos, como os ben dixo Begoña, tan pronto empezan a abrir, xa o retirei do lume, e se te fijas, non está nada seco, está jugosiño, igual que os que fun retirando aquí, porque despois, o pouco que lle falta por cociñarse, co calor do puré, xa vamos conseguir. Que rico está o berberecho, Claro, esta auguiña que temos aquí co viño branco, vamos retirar toda esa agua que cocida pataca e vamos a incorporar aí para que colla o sabor ao... Ten boa o pinta. viño. Vale. Pois... Eso é todo sabor. Todo pero sabor. Tres sabores. Pois, Daniel, chegou o momento no que me digas cal das dúas receitas pensas ti que pode impresionar máis. O teu padal. A ver, eu é que son moi de tacos. por Entón aí Dios. xa me Vaya. tocaron o punto brando, ou seja... Vale. O sea que a ti gusta a comida mexicana, por exemplo, Sí. Meténdolle millo e máis meténdolle berberechos daqui. Home, sobre todo meténdolle miño da miña terra... Claro, millo. Claro. Iso xa lle dá moito nivel. Mini punto entón para Begoña. Mini punto. De momento, mini punto Gracias. para Begoña. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Moitas grazas. Un aplauso que está con nós, coche Daniel de Boa, na Voltas co Prato. Sabes que non levou mini punto? Eu, ni mini punto, ni sol, non levo Non nada. leva nada, ni un mini punto, ni un sol, nada. Vamos falar con Siruca de Sanxenxo, que creo que tamén ten millo. Hola, Siruca, boa tarde. Boas tardes de Dorrón, Sanxenxo, xa te o dixe. Como? De Dorrón. De Dorrón. É verdad, ten razón, que me dixetes xa 30 veces e Sí. nunca me acorda. 30 diante miña. Eu os concellos recordos ben, as parroquias xa o levo un pouco mal. Bueno, Siruca, ti tes tamén millo corvo ou non? Sí. Sí. E que fas con el, ti? Os empanada, Ves? unha Empanada, bola. bola. Moi ben, E isto que están facendo eles, que che parece? Bueno, pareceme ben, pero mellor os berberichos con patatas cocidas todo xunto é unha hallada. Gracias. Eu vou facer o mismo, pero vou moer as Con patacas. allo, Xa. está riquísimo. Che, Siruca, ti entón darlle un mini punto a Xulio. Sí, Gracias, pero Siruca. que tiña que ir mezclado coas patatas. Mesturado cas patacas. Sí. Todo a cocer. Despois Ahora unha mismo. hallada de Sí. cebola con allo. Sí, pero el vai facer un cremoso, non? De patacas. Non digas nada. Sí. Perdón. Vai moi ben, Siruca. Vale. Bueno, Siruca, pois moitísimas grazas por chamar, mandamosche un bico enorme e non me esquezo, de Dorrón, en Sanxenxo. Sí, Vale? eso. Veña, Pues un biquiño bico. para todos. Gracias por chamar, chao. Veña. Bueno, vamos a deixar cociñando os cociñeiros e, mentras tanto, contamos a Galicia que pensaban os antigos maias que o millo corvo era negro por culpa do fume dun rayo que mandou o deus Chuac. Quen sabe?
Aquí, cando o millo corvo chegou de América, non foi o que máis gustou. E mesmo lle chamaban Grando Demo. Esa mala fama foi mudando co tempo, e agora son moitos os que o poñen en valor. En Meiro Bueu levan dende 1997 traballando pola súa recuperación, e durante todo o ano ocúpanse del. E ollo, que mesmo fan moendas, charlas e cociñan todo tipo de produtos con millo corvo para a súa degustación. E sí, imos ter sorte, a festa deste ano é do 14 ao 16 de abril. Logo non digades que non avisei con tempo. E mentres, se queredes probar as nosas receitas, estade atentos ou revisade, como sempre, as nosas redes sociais, @voltascoprato, e estará todo pendurado o relacionado co millo corvo. Vamos con Begoña Vázquez, a ver que fai. Pois mira, estou preparando xa o meu maquinucho. O meu maquinucho. É un maquinucho. O maquinucho que xa o trouxetes outro día ao programa. Sí, xa fai meses, Escoita, a masa... A masa ten que repousar un pouco. Eso é o que che quería preguntar. Mientras tú falaches e fuches a mirar o plato de Xulio, a miña estuvo repousando. Pero foi 10-15 minutos. Claro, foi repouso de maxia televisiva ou foi repouso natural? Un pouquiño, pero bueno, son 10 minutos. Non fai falta máis. Vale. Mira, que bonita, que queda tan bonita. Sí. Parece que vai tintar os dedos, verdad? Sí, é que tinta os dedos, mira, non ves? Sí, un pouquiño, sí. Un pouco. Vale. Isto é unha maravilla. Que guai, como mola. O sea, que nos van quedar así de... É por o millo, que vai nos non ten quedar máis cor nada. de remolacha. Nos teus un pouco de cor de remolacha. Isto é natural, que maravilla. Que guai. E agora poñemoslle outro papel, Por riba. dalle ilume. Eso que é, para que non se pegue o papel. Claro, para que non se me pega a máquina. Canto queres, a tope? É sempre. Vale. Esta vai lanzada desde que lle dan premios. Buah, Sí, No, non fixo falta. Mira que chulo queda super redondiño. Mira, Ai, rachou un pouquiño. Isto vale 20 euros ou 25, vale? É baratísimo. Sí. Vale, Está guai, plástico. igual é moito máis cómodo que o que É máis decías que cómodo. utilizar o prato. É máis cómodo, home. Igual é... A maquinaria está para axudar a xente. Correcto, Xa está. correcto. E ti para non axudala. Pero bueno, Pois ti, bueno, Sí. xa estamos, dándome caña. Ve, e agora vamos deixar que se nos vaya cociñando. Botamos, engrasamos un pouquiño, Ajá. a tixola. Está guai porque nas cociñas de ferro Sí. xa botar directamente na Na cociña, cociña? na cociña de ferro. Ah, que guai esa idea Sí. gústame. Esa idea gústame. E o amoado destes tacos que estás facendo, Sí. que levaba? Fariña de millo corvo e auga. Nada máis? Nada máis. Pois pregunta de concurso, con que dous ingredientes fai Begoña o amoado dos tacos? Fariña de millo corvo e auga. Só con que digan fariña e auga e se chega. Parecece? Bueno, pareceme que digan fariña de millo corvo. Ah, vale, perfecto. 664-483419. Vale? Perfecto. Sabes o teléfono? Non sei. Queres que te repita? 664 48 34 19. Moi ben, que ben sabes ler, Begoña, encántame. Pero vexo mal. Casi me meter nun apuro. Ai, e o recheo que era? Levaba... O recheo vai levar pemento roxo, pemento verde, aguacate, Ajá. un poquinho de tomatiño, berberecho, e listo. E un poquinho de leituga. Pois eu quería che dicir que aceleres que se che acaba o tempo, Sí, xa o sei, xa me dixeron. Tes 5 minutos. Moi ben. Pareceme ben, a ver, tampouco nin tan mal. Non te estreses, non empeces xa a acelerarte esto, que si que fora se pa pon un pouco 20, nerviosa. si fora pa 20, pero ser pa unha persona. Sabes? Marchamos con Xulio, veña, deixámela aquí traballar a ela. Ala. Xulio Mato, ti vas ben? bueno, sí, mira, estou rematando xa as... De cocer as pataquiñas? A allada xa pasei Ala. para aí, para que agora por decantación No. repouse e vai quedando todo para baixo. Por decantación, explica iso, porque ao por mellor hai decan- xente que non sabe o que é a decantación. Decantación é, deixas un líquido en repouso e as sales ou as partículas que teña Ajá. flotando pousanse O que e é máis queda o denso, líquido limpo. o que é máis denso baixa, non? E o menos Claro, denso o que sube. ten máis peso, no, Claro. o que é máis denso sube. Sube, e o que é menos denso baixa. No, o que ten máis peso baixa. Vale. Bueno. Vale, pois que se separan, basicamente. Mira, aquí teño un poquinho de auga, Vale, un poquinho de aceite Correcto. e tinta de calamar. por qué? Porque vou facer unha tapa negra. A tapa vai ser Eso, negra. as potas antes eran de ferro, eran negras, non? Sí, Vale, sí, e sí. aquí teño mitad O sea, vai ser a tapa dun pote, máis ben. dun pote vello, xa chuixen que vai estar furado. Un pote, vale, Eso perfecto. é. Entón aquí temos fariña de millo corvo e fariña de trigo a partes iguais. Vale, Entón, 50-50. Eso é, vámoslo mesturar todo, Ajá. vámoslo xuntar cunha turmis Pasar e por o vámoslo botar batedor. aquí para facer esa tapa Ah, que temos, vamos ir dando calor, mentras trituramos que son un segundo solo. vai ser un segundo? Sí, sí, sí. Vale. Sí, sí, sí. Mira, E como se simplemente- oscurece todo. Claro, Ola, queda negrísima. claro, queda negro e aí ímos oscurecer un poquinho máis. Cando metas na tixola vai quedar máis oscuro. Vai quedar un ainda, poquinho máis oscuro. Ves como son un segundo solo. Sí, sí. E simplemente que non nos queden guai. grumos, como ves. E agora, unha vez que colla calor aí, vámoslo botar.
E iso vai quedar como unha tapa, como unha telliña, Eso, como unha... sendo tan líquido, sin problema. Sí, porque o que vai facer é esa auga vai se evaporar, a grasa vai rezumar aí, pero despois ímolo separar da grasa, entón vai quedar sequiño, crujiente e moi vistoso. Moi ben, gústame a idea, é boa idea. Dalle aí, podes ir dar ou non? Hai que esperar que quede. Esperamos un pouquinho. Mira, toca aí. Non toco. Que ti de tocar as tixolas, eu prefiro non tocalas. No, pero xa casi está. Mira, vámonos a ir. Epa, 50 euriños, que chama a xente da casa. Vamos alá. Hola, Carlos de Pontedeume, que tal? Boa tarde. Carlos. Carlos, estás aí? Estás impresionado con Millo Corvo, claro, é normal. A ver, vámonos a intentar outra vez. Carlos, que tal? Boa tarde. Hola, Carlos, boa tarde. No, por moito que lle ver non te vai escoitar. Que na casa facemos así. No, pois non. Cando non toman por teléfono berramos máis. No, pois non vai ser. Carlos perdeu a conexión, así que Carlos non está. Pois siguiente. Contame entón. Ves como está fervendo xa, entón pouco a pouco van a ir aparecendo aí os buratiños. Isto xa fixemos aí atrás. Algúnha vez, sí. E quedou moi bonito. Ala! Ves como vai aparecendo. Unha vez que teñamos todo como se fora un coral, vámonos ter xa listo para sacar. Que chulo, pero vais abrindo moito, vanse facendo os buratiños. Claro, entón, agora, vamos a poñer aquí un poquinho de papel para sacalo. E ti crees que isto vai ter forma de tapa? Sí. Pola conta que me ten. Vale, mira, agora vamos a ir botando para aquí esta pataca. Que xa temos cocida. Vamos a ir botar a auga que temos aí da cocción do berberecho, co viño. Sobrouche moitísima allada que estou vendo aí para utilizar toda... Claro, eso agora deixámoslo repousar. Claro, eso é para utilizar durante toda a semana. Ves como vai quedando xa... Pero, como ves, agora rezumo aceite. Vale. Entón, agora tan pronto nos deixe ela. Vale. Ainda non está. Vale, pois veña, que quede aquí preparándose a tapiña. Chamada. Vamos alá. Hola, Víctor de Cerceda, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Víctor sí que estaba atento. Bueno, ti sabías da existencia do millo corvo? Utilizaste algunha vez na cociña ou non? Pois mira, a verdade non sabía nada do millo corvo. En serio? En serio. Na miña casa plantan millo, pero o millo ese máis vermello, sí, pero o millo corvo nada. Que pasada. Pero, o sea, pero vos cociñades moito con millo, entendo, non tamén? Sí, faise fariña para empanadas, así cousiñas. Cal é a tua empanada favorita? A de zorza. A de zorza, non é mala, Non é mala, Non é mala. Iso é cabalo ganador. Podíamos facer empanada de zorza. Mire, vouche enseñar un pouco o que está facendo Begoña, porque andaba facendo un pico de galo, creo que lle vai botar un pouco de aguacate, dixeches, non? Un pouco de aguacate, sí, teño aí xa listo. Que che parece a receita de Begoña, Víctor? Pois encántame, porque aparte eu son moi fan da comida mexicana. Pois vamos alá, que te escoito un pouquiño baixo, vamos alá. Con que dous ingredientes fai Begoña o amoado dos tacos? Con fariña de millo corvo e auga. Perfecto, 50 euros que marchan para Cerceda. Moi ben. Ok, bueno, moitas gracias. Moitas grazas por chamar un bico grande, vale? Ok, veña. Chao. Vai rematando, que vou falar co público e despois tens que presentarme todo, vale? Vale, perfecto. Sí? Veña, vamos alá. As órdenes, cañotas. Xulio, ti tamén, Ti estás ben? Sí. Pois veña, marchamos co público da Voltas co Prato. Vamos co noso convidado de hoxe. Hola, que tal? Podedes vos dar un aplauso maravilloso, si queredes. Un aplauso para vos. A ver, Daniel, contame. Como ves as receitas do teu millo, Home, pois vexas moi interesantes, o sea, teño unha pintaza espectacular. Ti, a ver, antes de de mini punto, creo que é Begoña. Sí. Pero, vendo o que estás vendo, e tamén cheirando o lindo que estás olindo, sigues apostando por Begoña? Vou non decidir cando os probe. O sea, que... Ese é o que di todo o mundo, Ese é o que di todo o mundo. Home, cando se decide de verdade, non? Sí. Bueno, pero ás veces, ti sabes que somos moito de comer cos ollos. É que as dúas teñen moi boa pinta. Vale. Bueno, a min suscítame moita curiosidade o da tella de Xulio, sabes? A tapa da pota que vai facer. Si é máis innovadora, non máis diferente. Moi innovador, que dixo que iba a ir polo tradi, pero mira, ao final vai ir pola innovación, é así. E a tapa que rompe un pouco. Rompe a tapa? Bueno... Vamos ao directo. Vamos ver a tapa de Xulio. Dámoslle un aplauso a Daniel, que está connosco na Voltas co Prato, que merece. Veña, vamos alá. A ver, Dios, cociña en directo na televisión de Galicia, comezan os dramas, Xulio Mato rompeu
a tapa da súa pota. No, pero que non- pasará? Teñen que quedar aquí, na galega. Vamos a resolver o misterio da tapa. Despois da publicidade. Vamos a resolver o misterio mira, da tapa, a ver. vamos a ver, vamos a estás empezar. facendo outra xa. No, estou facendo outra, pero mira, vamos a empezar con o noso cremosinho de pataca. A tapa negra, a tapa é isto, A non? tapa negra, sí. Está un pouco Non se rachada. poden dar marcas, eh? Non podo tocala, verdad? Porque rompo. Claro, por eso rompín eu, cañotas. Vale. Tocala. Non digo nada. Bueno, Vale. mira, vamos a botar. Ajá. Temos o puré, un pouquiño de berberecho. Mira, vamos a ver se medio. poden ver na casa a tapa, porque o da tapa foi... Mira, fixádevos. Rachouna! Destrozouna! Pero estás vendo que isto... Pero é bonita así, cando Sí. as tapas tamén rompen, Pero así non é de co- ferro, é de porcelana. Pero así entón non caeu, cocen. rompeu. Si racha non cocen, nin nada. Cócese capota, nunca tapa. Claro, cañotas. bueno, pero... A ver, bueno, se esto vale vai estar esta, rico, mira, esta igual non rompe. Ah, mira, esta tan bo... Mira que chulada. Vale. Vamos a dar un aplauso a Xulio que lle saiu. Saiulle Xulio Mato. Vale, Merecido mira. aplauso, merecido Mira, aplauso. ahora, aquí poñémoslle, por decantación, como ves, quédanos a hallada limpiña. Ah, vais a poñer un pouco Vamos a a poñer un llave. pouco de hallada por aquí por encima, Ah. para darlle un toque. Vale, vamos coa pregunta de concurso, veña, mentras tanto. Señoras, señores, de que é a tapiña que lle pon Xulio á súa crema? De que é? Aceite. No. Ah, de millo De que corvo. é? De millo De corvo. que é? De millo corvo. Seguro? Hombre, 664-483-419, o teléfono de voltas co prato, de que é a tapiña que lle pon Xulio á súa crema? de millo corvo. Correcto, marchamos con Begoña. A ver, Begoña. En plato. Que cando queiras, O que tú me digas. Tío teu rino. Quen é o presentador? Dos minutos de Mandas programa. ti, por Pero veña. quen é a cociñeira? Son eu, pero non pasa nada, pero fago che Tes caso. 2 minutos para que remate o programa. Por listo, me. Por listo, di. Está facendo aquí ainda os tacos. A ver, vamos a Vamos a poñer un poquinho de leituga. Que guai. Eu que quero que se vexa ese... Mira que color. Sí. Isto é unha pasada, Vamos chamar xa ao convidado que veña, por favor. Daniel de Bueu con nós. Un aplauso para él. Vente por aquí, Dani. Vente por aquí, sígueme e ponte xa aquí no sitio de probar. Este é o sitio que todo o mundo quere na televisión de Galicia, porque é onde comes gratis. Entendes? Hombre. Vamos alá. Begoña. Hola, pero é un tacazo eso, Bueno, está ben. Home, é un señor taco, Espera. O tachán estuvo ben, pero vou esperar que o remates para pedir o aplauso, vale? E vou. Dios. E vou. Veña, 1, 2, 3. Un aplauso para Begoña Vázquez. Vamos Pip, alá. pip, Dani, pip. por favor, cando queiras podes comezar a comer, que lle temos que dar paso aos compañeros da Hora Galega, así que vai probando, por favor. Esto Con trata cara de- empezo. Co que ti O meu, queires. rómpelo aí. Co que ti queires. Eso aí podemos. Dalle. Veña, pois vou comezar co de Xulio. Bueno, señoras e señores, pintaza e cociñamos con millo corvo e con berberechos. Hoxe non voltas co prato, que era o que levaban as dúas receitas. E vamos repartir cartiños, 50 euros. Carlos de Pontedeume, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben. Estás ben? Encantado de vervos, como sempre, como todos os días. Encantados nós de que chames. Veña, vamos alá, por 50 euros. De que é a tapa que lle pon Xulio á súa crema? Millo corvo. Moi ben, 50 euros que marchan para Pontedeume. Maravilla. Maravilla, Podo pedir un Carlos. favor, cañota, si é posible. Que rápido ten que ser. Saudarei a Begoña. Ai, se queres saludar, mándalle un bico, mándalle ali, un bico. Un bico. Begoña, unha aperta moi grande. Igual. Veña, Gracias, Carlos, vervos. un bico, Unha gracias por aperta. chamar. Gracias, chao. Chao. Dous pratos espectaculares con millo corvo que van estar de festa en Bueu, así que moi atentos e atentas. Queridísimo Daniel, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pois... Está difícil, Ah, xa. Pois teño que dicir que, bueno, aínda que a min o taco é o que normalmente máis me apetece, Cuidado. gustoume máis esta. Xulio Matos Santúa, noticia do voltas co prato outra vez. Bueno, señoras e señores, nós temos que marchar. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Mañá máis receitas aquí no Voltas co Prato. Chao, ata mañá.